a line of cars and they're all painted black, with flowers and my love both never to come back. I see people turn their heads and quickly look away. Saúdos, benvidos ao resumo da sétima xornada da Copa Galicia de Ciclocross. Na fría mañá do domingo 26 de novembro, a caravana do certame autonómico detívose no complexo deportivo de Acea de Ama para disputar a primeira edición do trofeo Concello de Culleredo. No circuito coruñés encargáronse de rachar o seo os participantes na proba de promoción. Rapaces e rapazas que por idade aínda non poden competir nas probas puntuables para a Copa e aproveitan este aperitivo previo ás carreiras oficiais para curtirse nunha modalidade que está pegando moi forte. O trazado de Acea de Ama acolleu no 2016 o Campeonato de Galicia desta disciplina. Esta vez estreábase como sede da Copa Galicia nunha cita organizada polo Cambre Renault Caeiro. Primeiro os cativos, cando remataron eles, tocoulle o turno aos maiores de poder gozar dun escenario que nunca defrauda. Hacemos un circuito bastante técnico, un recorrido bastante anómalo para que se fai en Galicia, porque é un circuito bastante ancho en todo o seu recorrido, con curvas moi rápidas e técnicas. Bueno, a verdade é un circuito que cando fixemos Copas de España aquí xa a xente decía que era un dos mellores circuitos de España. Comezaban as carreiras da Copa Galicia coa primeira quenda de saídas. As rapazas cadetes con Laura Capa do Farto defendendo a camisola de líder e pasando o ataque Noel Asá. Os cadetes masculinos, Miguel Rodríguez do Ponteareas partía como líder e por diante del situábanse Fabián Rodríguez e Jorge Fernández. Turno agora para os Máster 50-60 con Mario Castro do Cortizanova como primeiro clasificado na xeral. Esta primeira quenda completábana os Máster 40, como sempre, a categoría con máis participantes. O trazado de A Laboral en Culleredo, Noel Asá asumía o mando entre as cadetes con algún que outro atranco, pero a corredora do Academia Postal Acción MMR de Maceda quería recuperar o xersei de líder que vestía Laura Capa do Farto. Entre os rapaces cadetes, Jorge Fernández e Miguel Rodríguez facían sufrir a Fabián Rodríguez, o corredor do Cambre Renault Caeiro. Máster 50-60, Marcial Rodríguez por diante do líder e do portugués Moreira. O corredor do Kebici Marci Sport, Marcial Rodríguez, que asumía a primeira posición. E nos Máster 40 íamos vivir unha carreira vibrante, emocionatísima, con Xaco Pagra por diante de Juan Bello e un longo grupo mantíñase compacto nun circuito que, como sempre, ofreceu moito espectáculo. Miguel Rodríguez nos cadetes, o corredor do Ponteareas, en solitario, abrindo oco respecto a Jorge Fernández do Coruxo. Nas rapazas, Noel Asá cunha mínima diferencia sobre Laura Capa, que estaba vendendo moi cara a súa primeira posición na clasificación xeral. Máster 40, a igualdade que marcaba a proba con Xaco Bagra, sempre por diante dun longo grupo. Corredor do Máster da Louriña, que non deixaba de tensar a corda. Problemas no estreito de subidas, e aquí está a costa máis importante deste trazado de A Laboral, onde sufría Jorge Fernández, o cadete do Coruxo. Botaba por baixarse da bicicleta e empurrala Noel Asá, e aínda con máis atrancos Laura Capa. Nos Máster 50-60, Marcial Rodríguez distanciábase do grupo que lideraba Javier de la Fuente. E nos Máster 40, Guillermo Álvarez poñíase a altura de Xaco Pagra. Vimos cos cadetes masculinos no que Miguel Rodríguez ia en búsqueda dunha vitoria para reafirmar a súa primeira posición na táboa. Jorge Fernández, que non daba alcanzado o ciclista do Ponteareas. Triunfo en solitario para Miguel Rodríguez. Nas rapazas cadetes, Noel Asá retorcéndose nesta subida, pero con marxe suficiente para recuperar a camisola de líder que ia ceder Laura Capa. O triunfo da corredora do Academia Postal de Maceda.
Xaco Pagra nos Master 40 conseguía distanciarse mínimamente de Guillermo Álvarez. En tercera posición aparecía Sean Rey. Xaco Pagra, que se imponía su segunda victoria de la temporada, esta vez por diante de Guillermo Álvarez. Do corredor do Condado Bike en os Master 50-60, Marcial Rodríguez, un segundos de colchón respecto a Javier de la Fuente o Don Orimber. A victoria que non se lle escapaba a Marcial. Líder continuaba sendo Mario Castro. Preparadas as protagonistas da carreira feminina, que antes de arrancar amosaban a súa repulsa contra a violencia de xénero. Comezaba a proba para as Junior, as Elites Sub-23 e as Master no circuito de Culleredo. Na primeira posición asumía a corredora do conxunto organizador do Cambre Renault Caeiro, María José Gómez. As Juniors destacábase Carla Fernández por diante de Marta Vila. Esta segunda quenda ian compartir circuito cos Master 30, no que o líder era o corredor do Cambre Renault Caeiro, Andrés Calvete. Saída fulgurante do primeiro clasificado na Seral. Continuaba ampliando a súa vantaxe María José Gómez ao fronte da carreira feminina. E en segunda posición aparecía a líder elite Isabel Castro e a súa roda Lucía Vázquez. Nos Master 30, Calvete por diante de Tino Muñoz e de Alejandro Mesías. Cando reventar a carreira dende o inicio, o corredor do Cambre Renault Caeiro. Os representantes da formación coruñesa eran vos coñecedores do trazado da Laboral. Eso aproveitaba María José Gómez para continuar en primeira posición por diante de Isabel Castro do Condado Bike e de Lucía Vázquez. Chegaba ao punto máis complicado do circuito. Andrés Calvete tiña que botar pé a terra, o que aproveitaba o seu compañeiro Luciano Carretero sen baixarse da bicicleta para situarse en segunda posición. Os dous ciclistas do Cambre Renault Caeiro marchábanse por diante e non facían máis que dar continuidade ao festival que estaba ofrecendo a formación coruñesa. Zona de subida para María José Gómez, que opta por baixarse da bicicleta e empurrala. Lucía Vázquez facía o mesmo e adiantaba a Isabel Castro. Entre as Juniors, en primeira posición, unha corredora do Cambre Renault Caeiro, Andrea García. Luciano Carretero non agardaba polo seu compañeiro Andrés Calvete. E nos Master 30 poñía terra de por medio. Quedaba en segunda posición o líder. José Gómez seguía xestionando a súa vantaxe como primeira corredora elite femenina. En a segunda posición distanciábase Lucía Vázquez, que se estreaba no calendario de ciclocross autonómico. Terceira quedaba a líder Isabel Castro, nunha carreira na que non participou a líder sub-23 Irene Trabazo. Carretero con paso firme na primeira posición dos Master 30, amosando a súa habilidade por diante do seu compañeiro de equipo Calvete, mentres que a terceira praza correspondíalle a Alejandro Mesías. Entre as féminas, María José Gómez buscaba estrear o seu casilleiro de vitorias a ciclista elite, unha categoría que está dominando Irene Trabazo, que esta fin de semana desprazárase ata Centro Europa para participar na Copa do Mundo. Recuperada da lesión que lle apartou do calendario de BTT, Lucía Vázquez atopaba boas sensacións e comezaba unha espectacular persecución respecto a María José Gómez. Tras Master 30, treito revirado para Luciano Carretero. Na segunda praza non era capaz de recurtar a diferencia o líder Calvete. José Gómez descontando os metros para celebrar o triunfo, pero non podía relaxarse porque Lucía Vázquez ia de menos a máis e a diferencia situábase por debaixo dos 20 segundos. Final para Luciano Carretero e Andrés Calvete, que ian firmar o dobrete do Cambre Renault Caeiro na categoría Master 30. En as Juniors, Andrea García, que tamén se achegaba a súa primeira victoria da temporada. Celebracións continuas as que ian ter nesta segunda quenda os representantes do Cambre Renault Caeiro. Lucía Vázquez ia asimilando que non ia ser capaz de dar alcance a unha María José Gómez que chegaba radiante á liña de meta. Para a celebración, a de Luciano Carretero, despois de impoñerse nos Master 30. A carreira de hoxe era un circuito moi duro, tiña algunha curvilla peligrosa que había que estar casi cos 5 sentidos postos,
bueno, o que realmente marca este circuito é que é un circuito moi exigente físicamente. Clasificación da carreira feminina: primeira María José Gómez, segunda Lucía Vázquez, terceira Isabel Castro, cuarta e primeira junior Andrea García, quinta tamén junior Carla Fernández. Na liña de saída, os protagonistas da carreira Elite Sub-23 masculina. E estes primeiros metros imos vivilos dende a Cameron Board do corredor profesional de estrada Daniel López Parada. Saiu bastante retrasado Daniel López Parada na súa primeira aparición no calendario de ciclocross autonómico. En marcha os Elite Sub-23 con Román Sá marcando ritmo na cabeza de carreira, e o corredor do Academia Postal Action MMR de Maceda levábase a Jorge Punzón. A caída era de Aquiles Sordo. E arrancaban os juniors, velocidade de vertixe con Carlos Canal impoñendo un forte ritmo. O seu compañeiro de clube, Román Sá, era o encargado de dinamitar a proba Elite Sub-23. Aí pasaba o líder Elite Darío Otero, Jorge Punzón, na famosa costa da Laboral. Un que outro atranco, e dende atrás viña como un auténtico tiro o líder Sub-23, Iván Feijó, gañando posicións. E xa de contado, asumía o mando da carreira antes de que finalizara a primeira volta. Explosividade absoluta, tanto de Carlos Canal como de Adrián Barros e do líder junior Jorge Suárez. Os tres moi destacados a fronte da proba dos juniors. Iván Feijó metendo a directa e intentando sair a súa roda Jorge Punzón e Aquiles Sordo. Ainda non rematar a primeira volta e Carlos Canal, que continuaba co seu ataque inicial. Adrián Barros era quen respostaba en primeiro término. Sufría, tiña máis problemas o líder Jorge Suárez. Proba raíña, Iván Feijó imparable en primeira posición. Na segunda, Aquiles Sordo. E tirando do gran grupo, Jorge Punzón. Xa temos aí a Daniel López Parada, o ciclista do Burgos BH, asilando unha gran remonta. O de Allariz, Iván Feijó ia xa por todas. E Aquiles Sordo na segunda posición, con Jorge Punzón rachando o grupo perseguidor. Zona de subida para Iván Feijó, que besan con qué facilidade. Ascendía por esa costa, con máis problemas su compañeiro de equipo Román Sá, e pechando este grupo Daniel López Parada. Nos juniors non conseguía despegarse Carlos Canal de Adrián Barros, o ciclista do Coruxo. Canal que chegara a esta proba despois dunha semana con gripe, non estaba conseguindo marcar o seu ritmo. Iván Feijó sí que non tiña ningún tipo de problema, e agora a segunda posición ocupaba Pablo Álvarez, o ciclista do Cambre Renault Cairo. O primeiro elite era Aquiles Sordo, e con el Daniel López Parada. A solvencia de Feijó neste treito revirado. Pablo Álvarez a piques de ser alcanzado polo tándem de elites Sordo e Parada. Por detrás o líder Darío Otero con Jorge Punzón e Román Sá. A diferencia que se mantiña sendo mínima entre Canal e Adrián Barros, co líder Jorge Suárez en terceira posición, defendendo con moita facilidade a súa camisola de primeiro clasificado no Sub-23 Iván Feijó e Daniel López Parada, que se situaba segundo no seu estreo no calendario autonómico de ciclocross. E a carreira en Culleredo que comezaba a definirse antes de achegarse ao seu Ecuador, con Iván Feijó en primeira posición, o corredor do Academia Postal Action MMR de Maceda. A segunda praza para Daniel López Parada, que ia abrindo oco, distanciándose do seu máis inmediato perseguidor, que era o corredor do Caimanes de Betanzos, Aquiles Sordo. Por detrás deles, aínda con opcións de achegarse ao podio, viña o líder elite Darío Otero, por diante de Jorge Punzón. En os juniors, Adrián Barros asumía a primeira posición despois de adiantar a Carlos Canal, o corredor do Coruxo, que buscaba o seu primeiro triunfo da temporada. Canal na zona de subida, e esa gripe que arrastraba durante a semana comezaba a pasarlle factura. Iván Feijó subindo como un tiro esta costa, o corredor que ademais de liderar a Copa Galicia tamén é o líder Sub-23 da Copa de España. Pasándose da bicicleta para subir a costa Daniel López Parada, un circuito que coñece moi ben,
e Darío Otero, que se levaba con él a Jorge Punzón nese grupo perseguidor no que as alternativas eran constantes. Chegada a liña de meta de Adrián Barros como triunfador entre os juniors. Eso restaba por rematar a carreira Elite Sub-23 con Iván Feijóo cunha cómoda vantaxe na primeira posición. Daniel López Parada, que buscaba a segunda praza e ser o gañador elite, porque a primeira posición xa non seguía escapar a Iván Feijóo, que conseguía o seu quinto triunfo da temporada. Victoria en elite para un emocionado Daniel López Parada. Despois poden recuperar un pouco e, bueno, faltoume un pouco de puncho final porque na terceira volta apretei un pouco de máis, pero ben, ao final ben, estou contento coa carreira. Primeiro ano está sendo un pouco complicado, sobre todo ao principio de temporada, pero estamos mellorando para o final. A ver que tal no galego e a ver se podemos ir aos de España a ver que tal o facemos. Clasificación a proba Elite Sub-23 masculina coa victoria de Iván Feijóo, segundo Daniel López, terceiro Jorge Punzón, cuarto Darío Otero, quinto Aquiles Sordo. Bueno, pois Culleredo sempre se caracterizou por ser un amante do deporte e, como non, do ciclismo. Sempre houve moita colaboración co Concello de Cambre e co seu clube ciclista, e para nós, tendo como temos no noso Concello un entorno inmellorable como é o entorno da Universidade Laboral, pois a verdade é que orgullosos, contentos, preparando xa a segunda. Ceremonia de podio en Culleredo, co gañador Máster 50-60 Marcial Rodríguez, Máster 40 Xaco Pagra, nos Máster 30 Luciano Carretero, a vitoria nas Masters para Montserrat Martínez, entre as cadetes Noel Asá, nos cadetes Miguel Rodríguez, a triunfadora nas juniors Andrea García, mentres que nos juniors Adrián Barros, a gañadora elite María José Gómez, nos elites Daniel López, a victoria sub-23 de Iván Feijóo e a foto final con todos os líderes para poñer punto final a este resumo. Moitas grazas pola súa atención e ata a vindeira xornada da Copa Galicia de Ciclocross.